tamén hoxe aquí estamos falando do problema, pero imos plantear solucións, non? Porque queremos tamén... Ti cal foi o teu camiño para chegar a este momento que eu vexoche, pois, pouco estresado hoxe aquí? Sí, hoxe estou ben, é verdade. Como conseguiste? Mira, antes non estaría así tan tranquilo aquí, por exemplo, non? O tema de impulsividade, eso non... Páranos do yoga. E iso como Comecei a facer yoga, empecé a verdade porque doíame as espaldas, lumbares, doíame todo. Era un tema da somatización do corpo por culpa de outras cousas. Entón, xa non parei, fui probar unha clase. Que pasa? Que tamén tiña na miña cabeza que o patrón de que o yoga non era para min, que eu era forte, que eu facía artes marciais... Espera un segundo só. A ver, que a min isto de deixar a mente en blanco... Pero un segundo. O yoga é unha medicina que ven de Oriente, pero nós tamén temos as nosas. E temos realmente despreciadas. Antes Pero falaba... ti iso de relaxarte, meditar, respirar... Temos as nosas, temos mosteiros, temos... E ti crees que vale para algo ou non vale? E antes falaba do rosario. O rosario é como unha cousa, como o Om dos Budas, coa mesma cadencia e con mesmas cousas. O que pasa que non, aquí se considera como unha cousa atrasada, non sei que, se vemos así o reiki, ou traemos cousas destas así, cousas modernas, non? Con nomes... E cuanto máis inglés e relación... Sabes? Porque eu unha vez a un paciente... Espera, unha vez a un paciente díxenlle vino estresado e díxenlle... Espera, unha vez a un paciente... No. Eu quero saber que terapias propón Bastos, porque ao mellor estamos aquí hoxe descubrindo algo que nos vai cambiar a vida. Eu vou propoñer unha terapia que lle vai cambiar a vida a Bastos, vamos, agora mesmo. Quen sabe o que é a paletilla? Eu. A técnica esta da paletilla. Eu sei que sei... A paletilla? Sí, mira, a paletilla é algo así, igual o conto mal, sí, é algo así como estiramos as mans, non? E se as mans, os dedos quedan así xuntos, é que estás ben. Queres que te suba a paletilla en directo, Loli? Quero que lla subas a Bastos. Espera. Sube a paletilla. Pero eso que ciencia ten? Eso que ciencia ten? A ciencia... Realmente non é por estrés, a ciencia popular. Espéreche un momento. Quen che dixo que tiña paletilla má? Ainda me levantaron fai pouco. Eu non sei o que che levantaron porque non, Bastos. Mira. No, pero que guapo. A ver, o que pasa... Rocío, levántate, mira a paletilla. Non, imos que... Espera. Que miramos si está ben. Eso, hai que mirar se a paletilla está. Que mire así. No, porque estás sentado. A ver, tens Ponte que de pé. sentar aquí. Non te sentes de pé. Ala, vai, senta. Pero onde vas? A ver, Bastos, tranquilo. Pero no medio e medio, que senón non me dá... Levanta o cu. Aí. Disxuntamos pés, Isto é digno de ver, isto é digno de ver. No, espera. Que as más colles... E por que sabe esta señora que a paletilla non é un aire? Porque é experta da paletilla. A ver, veña, vamos. Ou é un meigallo, ahora saben eles de medicina. Que carallo? Déxate levar. A ver, ímolo comprobar. Déxate levar. Se está estresado. Está onde tú? Está estresando. A paletilla está estresando. Estas son brusas que aprenderon no Instagram. A ver, Bastos. Non son brusas de verdade. Estas aprenderon así. Respira. Eu creo que está Sabedes estresadísimo. Eu creo que sí. Si non sabemos consuro, me que rayo de brusas son estas. Non é nada de aprender. Veña, xuntamos pés, Bastos, non pares. Deixa que solo comprobar, vamos a comprobar. Veña, va. A ver. Miraron no TikTok e ahora están todas contentas. Non tes que Bastos, non tens que falar. Ai, carai. Bastos, Veña, va. silencio, déxate guiar. A ver. Déxate guiar, veña. A ver, vamos a comprobar. A ver, as mans a ver como Ahora fai va. como que Un triste. casi nada. Un casi nada. As movas, Bastos, que te Porque estou quere facer truco, quere Un facer casi triscar. nadita. Un casi Pero nadita. que pasaría? Que pasaría se está desequilibrado? Que lle Pois eso facemos? está desequilibrado, despois hai que subir a paletilla. No, Está ben. equilibra. Porque a ten baixada. Equilibra a paletilla, Rocío, Veña. por favor. A que sabe Loli, pode probar con ela, ela non ten fe. Eu teño Pero non fe, ten fe. pero que eu quero que che equilibra a paletilla, ti non te deixas. Déixate equilibrar. Pero Non se deixa facer. Pero vamos a ver, si está desequilibrado, que está estresado. Ay, pero cuidado Está aí. desequilibrada a paletilla. Esto é... A mí estresado me vos, Ficharme a mí, por favor. Que saben así, que saben, non te viron elas unha bruxa. Que dolor de cabeza.